Ola de novo, que tal? Hoxe no Preguntoiro imos falar co deán da Catedral de Santiago, pero non só para falar de cousas relacionadas ca Basílica. A nosa desculpa para invitar hoxe a Segundo Pérez e que vende publicar un libro sobre o autor homenaxeado este ano no Día das Letras Galegas, sobre Xosé María Díaz Castro. Deste libro imos falar co deán e tamén de outras cousas. Deán, boa noite. Boa noite, gracias. O primeiro, sorprende que o deán da Catedral de Santiago se poña a escribir un libro sobre o autor homenaxeado no Día das Letras Galegas. Como xurdiu a idea? Verá, porque eu coñezo e son veciño e tuve unha relación persoal e familiar con este autor. Pensei que eu podía facer unha aportación que non se fai habitualmente, porque, claro, é un pouco o sentido antropolóxico, o sentido trascendente que ten a poesía de Díaz Castro, porque o ten, e claro, eu creo que hai moita xente que escribe sobre el, desde outras facetas literarias moi interesantes, que non ten a preparación como para poder abordar este tema que me parece fundamental na súa personalidade e na súa poesía. Vostede aporta ese plus porque vostede compartiu escenarios de vida co autor e tamén porque ten esa sensibilidade, non? Entón... Bueno, eu compartín escenarios de vida, son os mismos, con uns 40 anos de diferencia, non? Compartín a mesma escola, a mesma casa, a mesma parroquia, as mesmas amizades, a relación persoal cos seus irmãos, e logo o Seminario de Mondoñedo, onde ele estudiou uns anos antes, despois tamén estudiei eu, como moitos outros literatos que pasaron por o Seminario de Mondoñedo. E en segundo lugar, mire, eu durante a vida pensaba que a un lle van cambiando as aficións, non? Eu se xuntara, supoño que tería para levar un camión de novelas, pero generalmente regalaba, así que as lía xa non me interesaba, non? Logo, fui moi aficionado ao cine e á historia, e a novela histórica, e a historia de verdad. Pero fai uns anos, por influxo dun parente meu e máis dun amigo, pois mandábanme sempre libros de poesías. Por exemplo, un amigo meu da Universidade de Palma de Mallorca que ten 20 e tantos libros de poesías escrito, que o cita aquí varias veces. E entón sempre me decía, que te parece tal poema? Claro, iso obligábame a lelo. E certamente teño unha grande afición pola poesía que me fascina. Porque eu digo por aí no libro, a poesía é como o camiño máis corto entre o misterio do home que levamos dentro e que moitas veces non nos entendemos, é o misterio da trascendencia, do máis alá, que todos os poetas, sexan creentes, non creentes, ateos, agnósticos, lévannos sempre a esa pregunta, a esa cuestión, que é a cuestión do sentido da vida. E, desde logo, aquel que ten un numen poético sabe dicilo con palabras que non son doadas de entender, a veces e de explicar para os demais. E tiña o Díaz Castro. Vaya se o tiña, sí, vaya se o tiña. Sí, Díaz Castro... Mire, en Díaz Castro hai que situalo como un poeta da posguerra. E entón, el vive como un drama interior que viven moitos dos outros poetas, non só os galegos, senón os españois e os estranxeiros, alemáns e franceses, sobre todo, non? Por iso, el non é un poeta simplemente da poesía da nosa terra, como poden ser outros que saíron do Seminario de Mondoñedo, que son poetas como moi do enxebre, da terra chá, da tal. Non, eu penso que este poeta sintoniza cos grandes poetas e, por tanto, compite cos grandes poetas da literatura española de posguerra, como poden ser Blas de Otero ou como pode ser Alberti, ou como pode ser calquera destes poetas que realmente expresan o drama que levaban dentro e ao mesmo tempo a esperanza dun tempo novo. A isto engádese que Díaz Castro a súa profesión foi a de traductor, e non un traductor calquera, senón que traducía de un idioma a outro, do alemán ao español, do alemán ao danés, do danés ao francés, etc. Así, el foi, a colección Aguilar, el foi o traductor de moitos dos premios Nobel que hai na colección de Aguilar. Por tanto, é evidente que el era un home, un sabio, que estaba como moi enxerto nas correntes culturales de Europa. E entón, a min paréceme que, sobre todo, a poesía de Rilke, de Rainer Maria Rilke, que eu penso que é un dos grandes poetas do século XX, que el traduciu e que el dedicoulle tempo, eu penso que é un dos que influín máis, que son esos contrastes entre luz e claridade, misterio e noite, noite e día, estrela que fulxe, oscuridade que aplasta.
eso está moi en Rilke, está moi presente na poesía de Díaz Castro. Sí. Influencias de fora, pero vostede tamén fala no libro pois un pouco contextualizando, non, a este autor para ver como a súa vida, o seu contexto tamén puido influir na súa poesía. É que a min pareceme que unha das cousas que na literatura e na mesma historia hai nas cousas que se escriben hoxe é a falta de contextualización. O contexto explica moita das realidades. Entonces, Díaz Castro é capaz de pasar dun contexto pequeno, concreto, vivo, real, da vida de cada día, dos seus veciños, que ele é gran observador e que observa, as grandes cuestións e os grandes plantexamentos. Entonces, eu penso que eu tiña unha situación privilexiada para describir o ambiente etnográfico, cultural, personal, dunha zona que nos tempos de Díaz Castro era unha zona moi pobre, moi dura, con moita emigración, etc. E que Díaz Castro, sin ser el dunha familia pobre, non, observa. E entón, eso marcoi, pero non o pecha nun resentimento ou non o pecha nunha actitud negativa, etc., senón que para el, desde a dureza e da denuncia social que fai nalgún dos seus poemas, el sempre está aberto ao máis alá, á trascendencia, á esperanza que non defrauda, etc. Que hai de relixiosidade na obra de Díaz Castro? Bueno, eu penso, e dai sal moito da miña aportación, primeiro, ele era un home profundamente relixioso, é dicir, ele foi educado na familia, na parroquia, nun contexto moi relixioso de tipo tradicional católico. O Seminario de Mondoñedo, por suposto, tamén. O Seminario de Mondoñedo é curioso que cando ele estivo ali foi ao pouco tempo de ser canonizada Teresa de Lisieux, esta santa francesa, que tuvo un gran respaldo en toda Europa e de unha gran promoción da súa espiritualidade, porque o Papa Pío XI dixera que era a estrela do seu pontificado. E no Seminario de Mondoñedo, pois, había un movimento ali, entón ele tuvo ese gran influxo do Seminario de Mondoñedo, pero o tema de Santa Teresita de Lisieux, que a veces a xente di, ai, claro que a santa que era así, un pouco ñoña, moi romántica e tal. Non. É unha santa que expresa a tentación do ateísmo incluso no momento da súa morte. É unha muller que expresa a problemática que existe na Francia aí anterior, entre a Revolución e a Primeira Guerra Mundial, unha Francia como moi desestabilizada, moi desarticulada interiormente. E ela ali expresa un drama interior profundo, que é o drama que moitas veces aparece en Díaz Castro. E por último, sufre unha evolución como todas estas persoas, como todas as persoas. Ele non deixou de ser católico, e ve a misa agora cando estaba xubilado e tal, pero deixou de ter ese impulso fervoroso, entre comillas, que tuvo na súa vida, ao longo da súa vida. Un detalle, eu penso que a resaltar, é que ele sempre mantuvo moi boa relación cos seus compañeiros cregos, entre eles, o crego da miña parroquia, un veciño meu. Ele sempre tuvo boa relación, porque claro, como había estado hasta case rematar a teoloxía, tuvo con eles moi boa relación. E por que non rematou? Mire, eso danlle moitas voltas. E algúns din que o fixo porque, claro, que a guerra que foi para ele un trauma. A guerra foi un trauma, claro que o foi, e de feito non resistía no frente, lograron que viñera a Pontevedra aí como enfermeiro aí ao Hospital de Pontevedra, etc. Pero eu, xa me gustaría que me estuvera vendo, unha prima del, moi boa muller, inda ahora, cando escribín este libro, lle preguntei e dixenlle eu, mire, Elisa, definitivamente, entonces, o de José, por que se foi do seminario? E dixo, porque se enamorou da madriña de guerra. Dixo, e claro, e veu para a casa, e seu pai levaba moi mal aquelo. Dixo, pero súa mãe, as mães sempre son máis. E dixo, mire, home, non te preocupes, esa non é a túa vocación, esa non é o teu camiño, xa se irá arreglando. E entón, é a razón pola que el sae da súa casa e vai para Vila García con Aquilino Iglesia Alvariño, que era un compañeiro do Seminario de Mondoñedo, e deu clase durante 7 anos na Academia León XIII. E eu penso que esa é unha etapa, mira que curta, son 7 anos, que o marca moito, porque aí aparece o mar como
como un ingrediente da súa comprensión do misterio, da persona, da grandeza, da creación, etc., que eu penso que foi para el moi decisivo. Así que a razón é unha razón, como pode ser a de moitos outros, que se namora e xa está. Para que buscarlle outra, non? Para que andar dando. Hombre, eu xa lle digo, na súa poesía hai ese, que está presente en todos os poesías, todos os poetas da posguerra, hai certamente esa situación de drama, de insatisfacción, de anguria frente a moitas cousas, etc., pero que nel non é unha anguria como pode ser nietzschana ou de Schopenhauer, non é esa desesperación. Incluso os poetas que cita e os que dedica poesías, por exemplo, eu que sei, a Paul Valéry ou a Paul Claudel, non son poetas como negativos, sino que son poetas conversos, a maior eles, á fe cristiá, e que deixan nel unha pegada fonda. E Compostela? Que pegada aí... Sí, de Compostela tamén o saco aí. É que dentro da obra, realmente as dúas obras, para min, del, de gran calado poético, son Nimbos en galego e Sombras radiantes, que acaba de sair agora en castelán, son os dous grandes libros de poesía. E el, en Nimbos, os poemas de Nimbos son moi perfectos, moi rematados, moi que despois disto, que vou publicar? E iso viño eu, que eu despois de Nimbos, eu teño por aí cousas, pero non lle gustaban. Pero nese libro aparece un poema longo, totalmente desencaixado do que é o conxunto de Nimbos, que é un poema a Compostela. E ese poema, pois, entón aí dediquei un apartado especial, porque si o merece. Eu penso que os poetas dese período, empezando por Álvaro Cunqueiro, o que cito aí, o que publica unha cousa, sentiron unha tremenda fascinación por Santiago. E el, con Aquilino Iglesia Alvariño, visita, eu creo que no ano, debeu ser no ano 53 ou por aí, visita Compostela con motivo duns xogos florais nos que ganou Bouzabrei, a máis tamén tuvo unha césit o seu amigo Iglesia Alvariño. Eu penso que esa pegada foi moi fonda nel. E de feito, el, a súa muller, ou cando viñan amigos, el visitaba sempre Santiago. Para estes poetas, Santiago significaba un pouco como a permanencia da cultura, da religiosidade, da vinculación coas nosas raíces en todos os sentidos, era a presencia de Compostela, a presencia do apóstolo, etc. Este poema largo, que é o único que é un poema largo, para min, aínda que o estudiei, aínda que lle fixen aí algunhas acotacións, etc., é un poema que habría que conxuntalo con outros, de outros poetas que escribiron deste período, un pouco antes, un pouco despois, que realmente teñen moito que decirnos, e poño, por exemplo, Álvaro Cunqueiro, non? Teñen moito que decirnos, porque, ao millor, devaluamos Compostela no sentido mítico, espiritual, do seu significado realmente na historia e na vida deste país que é Galicia, non? A día de hoxe 2014, velle vostede aínda esa pegada a Compostela? Pois, a según e como. A min pareceme que, ao mellor, nosoutros, os que estamos en Compostela, somos os menos convencidos. Sí, pola xente que eu atopo e que encontro e que fala comigo, hai xente do mundo inteiro, profundamente enamorada de Compostela. Encontranlle algo distinto. Mire, antonte, me parece que foi, houve unha peregrinación da diócese de Santa Rosa, lá na Argentina, na Pampa, alo hacia Chile, moito cara abaixo, moi longe. Entón, saludeinos, e despois da misa, estive ali un pouco falando con eles. Claro, estes americanos, cando veñen a Europa, pois non son como a nós, que se temos que facer un viaxe a Betanzos xa nos parece moito. Pero eles van a Moscú, veñen aquí, van a Lourdes, van a... Bueno, entón xa lles preguntei de onde viñan e de onde iban, claro. Entón dixeronme que viñan de Roma, que foran a canonización dos papas e tal, que estiveran en Lourdes, en Czestochowa, en París, e que agora iban para Fátima. Pero díxome unha señora, pero todo, dice, isto é diferente. Aquí sentín algo distinto. Santiago é algo distinto. Estaba unha rapaza de edade de vostede que dixo que era de Bos Aires e que dixo que ela que viñera con esa excursión porque non encontrara outra, que deixara o marido con 4 fillos.
pero que Santiago a cautivara de tal forma que cando volveralo, que iba a organizar, ele era profesora de diseño ou algo deso nunha universidade, e dixo, co seu marido, cos fillos e con todos os seus compañeiros. É dicir que Compostela para a xente que chega, que a veces chega un pouco sin motivación, pero algo ten que o introduce noutra dimensión. Xa me dá vostede o pé para cambiar de tema, porque di vostede os que chegan a Compostela, algúns chegan sin motivación, e temos novidades con respecto a Compostela, que agora se lle vai outorgar tamén os que fan o Camiño de Santiago, por outros motivos que non sexan os religiosos. Por que se tomou esta decisión? Bueno, esa decisión estaba tomada. O que pasa é que os periodistas, como non tedes así a veces moito que escribir, dadeslle moito rebumbe ás cousas. Non, mire, iso xa estaba. Estaba, vamos a ver. A Compostela é un documento que se expide, pero desde moi antigo. Probablemente xa algún paso ou algo, probablemente entre o siglo XIII, etc. E logo hai constancia dun boletino que se daba o secretario do Cabildo, etc. E logo houve moitos diseños, pero o texto non. O texto, realmente, eu non logrei saber, desde logo anterior ao século XVIII. Habría que dar moito repaso ás actas capitulares para atopar o acordo, non? Por tanto, non é fácil. Sin embargo, por tanto, esa ten unhas características, está ali en latín, etc. Pero, os que non facían, entonces, aos peregrinos dáselles un papeliño, ali puñían motivos religiosos, outros motivos non religiosos. E entón, aos outros, que non poñían motivos religiosos, non se lles daba a Compostela, senón que se lles daba un certificado de que habían peregrinado aquí. O problema estaba no papeliño. O papeliño era así de pouco fuste. E entón, incluso, algún veume protestar a mí e tiroumo. Dice que este papel non se dá a naide e tal. Bueno, entón, xa levado ao Cabildo, en fin, coas correspondentes cousas, acordouse facer pois un certificado para esas persoas que seña semellante. Incluso é máis grande. É dicir, que seña semellante no texto, e logo ten arriba unha frase do Calistino, e logo, por tanto, en latín, pero logo, para que o poidan entender, pode facerse en distintos idiomas, incluso se pode personalizar, e dices desde onde veu hasta onde veu. Por tanto, non é que agora seña unha Compostela para ateos, senón que é o certificado que piden aqueles que non teñen motivación religiosa para peregrinar. E xa tiñan, o que pasa é que non lles gustaba, e iso eu creo que non foi culpa de naide, iso ben xa de atrás, pero era un papeliño así un pouco de pouca monta. Por tanto, non é que seña unha Compostela para ateos, é o certificado de haber peregrinado ou de haber vido a Catedral de Santiago, e agora mesmo ten máis fuste. E logo tamén cambiou os dibuixos, eso cambiouse moitas veces, eran quizá unhas cenefas xa un pouco obsoletas, e entón as cenefas que teñen todos son motivos do breviario de Miranda a máis do Códice Calistino. Por exemplo, a Compostela ten aí de Jacobus, xa indica ali de onde é, dicir, que teña verdadeiramente unha motivación xacobea, que non seña un dibuixo feito así, entende? Esa é a cuestión. Pasou máis dun ano, dende que vostede chegou a este posto de deán da Catedral de Santiago, teño que preguntarlle que balance vai facendo. Eu que sei. Pois, bon e regular. Moi bon no que respecta precisamente ao fenómeno da peregrinación, a acollida aos peregrinos, a xente que ven do mundo enteiro, a xente coa que te encontras que sufre unha verdadeira transformación no camiño. Algúns contan hasta milagros e conversións, desde logo. Eso non se pode evaluar nunca, non? Porque eu sempre lles digo por algunhas persoas, ou que se confesan comigo, ou que veñen a falar, que piden expresamente falar comigo, eu sempre lles aconsello que volvan alá á súa terra, que volvan á súa parroquia, que vayan ali encontrar un sacerdote, un grupo, unha comunidade, porque se non pode quedar nun fervorín. Pero eu, si realmente dixera a verdade, o que estou máis impresionado e máis gratificado é precisamente das persoas, eu que sei, pois que che contan milagros hasta que eu, pois dunha muller que non tiña fillos, que se ofreceu aquí, e que caeu aquí embarazada, e volve a bautizar aquí o seu neno. Entón, ese tema, pois non poño eu tal. E logo, desde logo, de personas que tuveron rupturas moi fortes na súa vida e que o camiño significou para eles. Eu penso que a xente, moita xente, pois, como se puxo de moda ou como unha especie de, incluso de ver que un é capaz de facer algo por si mesmo, etc. Pero no camiño cambia, eu creo que dun ou doutro xeito, un tanto por cen moi elevado
dos que chegan á catedral, e dos que entran na catedral, e dos que están na catedral, nun ou noutro momento teñen unha motivación religiosa, ou chegan a ese planteamento religioso. Despois, o goberno diario, pois a imaxen da catedral que se nos colgou, etc., pois non é doado, iso é máis difícil. Iso será o que lle leve máis esforzos, non? Non esforzos, pero sí preocupacións. Sobre todo porque sinte un que, a pesar dos esforzos que fai, etc., por exemplo, pois recibes correos ou cartas ou tal, pois a veces insultantes, totalmente injustas, que claro, bueno, eu procuro contestar a todo o mundo que escribe, que tal, e a veces algúns pois escriben con moita dureza, e eu contesto unha ou dúas veces, pero se xa che siguen poa mesma, pois entonces xa faigo que desaparezca ese correo, por exemplo, pois podía citar así o nombre de algunha persona, pero non o vou facer, para dicirlle que claro, que non se pode actuar con mala fe, porque se non creemos en naida nas persoas, pois entonces, se non creemos nas persoas, que difícil é poder construir a vida, e que difícil é camiñar coa frente alta por ningún lado, non? Ben, pois non nos dá hoxe moito tempo para máis. O motivo desta conversa era falar de Díaz Castro, falamos de Díaz Castro, pero teño que convidalo para unha próxima ocasión para falar de outras cousas da catedral. Ai, eso para máis adiante, porque xa vin aquí, creo que outra vez con vostede, e creo que xa, para unha temporada, xa queda, porque é que realmente non teño tempo físicamente. Bueno, pois, habemos falar para máis adiante, Deán, moitísimas grazas por atendernos. Moitas gracias a ti, Inés, pola tua amabilidade. Pois isto foi todo neste preguntoiro. Como sempre lles digo, poden seguir pendentes da actualidade a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos regresamos mañá a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.